diante da proposta de modificación orzamentaria presentada polo Goberno Municipal, coa que Abel Caballero pretende mobilizar apenas 11 millóns de euros dos remanentes para financiar, basicamente, proxectos que xa estaban previstos, nomeadamente investimentos en humanizacións. Desde o Bloque Nacionalista Galego, cremos que Vigo merece moita máis ambición. Porque os remanentes municipais non son aforro. Son o resultado da falla de xestión dun goberno reducido a propaganda. Son anuncios que non se executaron, son promesas incumpridas e necesidades da cidade que continúan a ser desatendidas. En definitiva, son diñeiro das viguesas e dos vigueses que o Goberno Municipal de Abel Caballero non está a devolver á veciñanza en forma de mellores servizos públicos, de máis políticas sociais ou de máis investimentos no conxunto dos barrios e as parroquias. Frente a esta falta de ambición, o BNG presentamos unha alternativa clara, rexistrando unha batería de 172 enmendas para mobilizarmos case 61 millóns de euros máis destes remanentes e poñelos ao servizo do que realmente importa, mellorar a vida da xente. En primeiro lugar, propoñemos reforzar con decisión as políticas sociais, duplicando as axudas de emerxencia e ampliando os recursos municipais para atender situacións de vulnerabilidade que, por desgraza, cada vez afectan a máis familias na nosa cidade. Un dos eixos principais das nosas propostas é a vivenda, porque detrás da crise da vivenda hai historias reais, mozas e mozos que non se poden independizar, familias que non chegan a final de mes ou persoas, moitas persoas, que viven coa incerteza de poderen perder o seu fogar. Por iso, propoñemos dotar con 20 millóns de euros adicionais a futura empresa municipal de vivenda, para que, cando estea constituída, sexa unha ferramenta útil para afrontarmos o principal problema social da nosa cidade e non apenas un logotipo. As emendas do BNG tamén incorporan un reforzo das políticas ambientais, cunha proposta de dedicar 1 millón de euros para desenvolver o proxecto Montes Vigo 2046 promovido polas comunidades de montes da nosa cidade, unha iniciativa estratégica para a recuperación ecolóxica, para a protección fronte aos incendios e para a posta en valor social e ambiental dos montes, que son o verdadeiro pulmón verde da nosa cidade. Tamén propoñemos reforzar as políticas de emprego e a dinamización económica, triplicando os recursos que se queren dedicar ao Plan Municipal de Emprego e impulsando tamén programas de apoio ao comercio de proximidade, á economía social e aos sectores productivos que sosteñen a economía da nosa cidade. Pero, sobre todo, formulamos un esforzo inversor decidido para poñermos fin, dunha vez por todas, ao abandono que padecen os barrios e parroquias da nosa cidade. Por iso propoñemos a posta en marcha do Plan Cidade, un programa de investimentos plurianual para o que queremos que este ano 2026 se dediquen 15 millóns de euros para actuacións de mellora do espazo público, para mellorar o mantemento urbano, para humanizacións e equipamentos de proximidade. Un plan pensado para atender as necesidades reais da veciñanza e para garantir algo moi simple, que Vigo avance de maneira equilibrada e que non existan barrios de primeira e barrios de segunda. As nosas enmendas tamén buscan reforzar ámbitos esenciais para a vida da nosa cidade, como son a cultura, o deporte, as políticas para a mocidade ou as políticas feministas. E en relación a isto último, o BNG propoñemos recoller o mandato do recente 8 de marzo que volveu interpelarnos a todas e a todos reclamando máis recursos e menos discurso. E por iso propoñemos multiplicar por 8 a dotación orzamentaria destinada ao desenvolvemento do novo Plan de Igualdade. En definitiva, o que propoñemos desde o BNG é utilizar os remanentes municipais para atender as necesidades reais das viguesas e dos vigueses, para máis políticas sociais, para máis vivenda pública, para máis emprego e máis investimento nos nosos barrios. Porque os recursos do Concello, os inxentes recursos cos que conta o Concello de Vigo, teñen que servir para construirmos un Vigo socialmente máis xusto, máis sustentável e con mellores condicións de vida para todas as viguesas e para todos os vigueses en todos os barrios e parroquias.